Como estas sustancias son capaces de viaxar entre plantas, como podemos transmitilas e que haxa unha resposta conxunta entre varios exemplares diferentes? Pois fundamentalmente temos un par de tipos de interaccións e un par de xeitos de comunicación entre plantas. Agora os imos ver. Por un lado, temos as sustancias alelopáticas, que están emitidas por unha planta para deteriorar os exemplares da súa contorna e poder gañar a maior cantidad de nutrientes posible pois do chan que a sustenta, evitando a competitividade con outras plantas e quedándose pois ela sola e o máis a gusto posible no seu entorno, non? Polo tanto, estas sustancias alelopáticas van ir en contra do crecemento de outras plantas na contorna da planta emisora. E por outro lado, temos outro tipo de sustancias que actúan a favor da comunidade, equilibrando o crecemento entre as árbores. Son, pois, sobre todo o etileno que mirábamos antes, que é unha sustancia defensiva que vai protexer a planta e as plantas da contorna cando hai algunha amenaza, pois sobre todo de carácter mecánico, como unha praga ou unha serie de bechos que vayan a comer as súas follas. Que pasa? Que a planta número 1 neste caso ve que chega o becho a ela, comeza a comela, comeza a deteriorala, e o etileno, ao ser un gas, comeza a liberarse tanto pola propia planta no seu interior en forma molecular, como polo medio que a rodea. E este etileno que é liberado ao medio vai chegar a outras plantas da contorna que o van recibir a súa vez. Entón, estas plantas da contorna xa van saber que algo está ocorrendo, que hai un becho comendo unha planta da súa mesma especie, polo xeral veciña, e van comezar a xerar máis etileno elas mesmas e máis sustancias defensivas para prepararse ante a chegada desta posible praga, deste posible becho, o seu corpo, a súa propia estructura. Estáse incluso a estudiar agora mesmo que imaginademos que está un pulgón a comer a unha planta, pois o etileno ou outras sustancias comezan a liberarse dela, chegan a outra planta semellante, preto desta, non? E esta planta, a planta receptora, o que fai é pois que as súas flores comecen a emitir pois moitísimas sustancias aromáticas, moitísimo cheiro, co obxectivo de atraer a outros insectos ou a outros seres que se veñan comer os que están provocando a praga, os que están a provocar o verdadeiro dano sobre a especie, sobre a planta orixinal, vaya. Que quere dicir isto? Que unha hormona está a provocar unha situación de defensa noutra planta que vai xerar unha nova sustancia encargada de atraer animais para que se coman pois os causantes dos danos, non? É moi curioso. Poderíamos dicir que teríamos os pulgóns coméndose a unha planta e, por outro lado, outra planta provocando cheiros ou determinadas sustancias para atraer, por exemplo, as mariquitiñas que se comen os pulgóns. É un comportamento que agora mesmo se está a estudiar pois moitísimo. E por outro lado, os principais canles de comunicación entre plantas a escala global son as micorrizas, son os fungos, que provocan pois unha unión simbiótica entre as raíces das plantas de todas as da súa contorna. Poderíamos dicir que hoxe en día prácticamente non existe ningún vegetal que non teña micorrizas propias, pois máis aló mellor de algunhas algas do mar ou de algúns vegetais que medren en ambientes moi extremos, pero prácticamente todas as plantas terrestres sempre van ter algún fungo asociado ás súas raíces. Por que? Porque esta unión simbiótica é moi beneficiosa para ambas as dúas especies. Que fai a micorriza? Pois digamos que é unha especie de prolongación das raíces da planta. Vai ser a responsable de que o fungo chegue a lugares onde a raíz non podía absorber os nutrientes deste sitio. De modo que viaxen polo micelio do fungo, cheguen á raíz e a raíz poida absorbelos a súa vez. Do mesmo xeito, o fungo, xa que está asociado ás raíces da árbore, obtén outras sustancias nutritivas dela, non? É unha relación simbiótica, a árbore lle proporciona algo ao fungo e o fungo lle proporciona algo á árbore. Ademais desta relación de nutrientes, de intercambio de nutrientes, o fungo dalle protección ás raíces da planta,
Ao ser unha pequena membrana, un ser vivo que cobre as raíces da planta polo xeral, ou ás veces introduce un pouco nelas, pero fai unha especie de coraza protectora ao redor das raíces, pois quedan máis defendidas pois fronte químicos ou impactos mecánicos que cheguen á raíz. Fai unha especie pois de armadura protectora. Que pasa coa comunicación entre plantas? Pois imaginemos que hai un fungo que enganchouse as raíces dunha árbore e doutra que ten próxima. As micorrizas teñen unha alta capacidade de contaxiarse, entre comillas, entre árboles, non? De asociarse pois a árbores que estén preto entre sí. Entón esta red de micelio que se xera entre elas vai actuar un pouco a modo de banco común para ambas as dúas árbores, e mesmo poñámonos no caso de que unha delas pois ten carencias hídricas, está a recibir menos auga que a outra, pois a primeira árbore vai ser donante dunha cantidade de auga maior para a segunda e esta comunicación vai estar levada a través do fungo, a través das micorrizas. Do mesmo xeito, pois se unha ten unha certa carencia de nutrientes, pois a outra árbore vai ser capaz de darlle unha certa cantidade a través do fungo. Digamos que vai ser unha especie de coordinador do crecemento de árbores próximas entre sí, o que favorece de gran xeito pois a comunidade de árbores dunha rexión, da mesma especie sobre todo, ou mesmo ás veces de especies próximas entre sí, con diferentes especies que poden interactuar e complementar o seu crecemento gracias a esta red miceliar.